espazos. Xa que son os reis do mundo, que partan o lombo se queren. Como tampouco é mesmo ocorrido que a rancheira, que hai moita xente que os confunde, pero... Boas tardes. Adeus, María. Que xa estás negociando a dote co teu sogro. Mamá, Non lle digas eso que se vai poñer colorada. hoxe deben estar todos aburridos porque non pararon de molestar en toda a tarde. Non conseguín ler nin unha páxina do libro. Moi mal feito. Así non vas a aprender dabondo para pasar o exame e vas suspender. E hoxe pola noite vai vir Pancho despois de cear. Se ti me das permiso. Fala co teu pai. Mamá, non me podes dar permiso ti? Non, nesta casa manda el. Xa. Pois eu penso que nesta casa que manda es ti. É que el non move un dedo se ti non estás de acordo. O mellor o teu pai ten as súas ideas sobre o que che convén, filla. E ti? Non tes as túas ideas sobre o que é mellor para min? Fíxaste, Marisa, os meus fillos son mestres en camelar os pais cando lles